Bueno, pois acepto este convite de Xerais de ler a primeira páxina de Memoria do Silencio. Despois de estar 2 semanas aquí confinada na casa, puxen os pantalos por primeira vez en 2 semanas a ver si dou respirado. Capítulo primeiro. Gunther. Apertábanlle as botas nos nocellos. Coa calor hinchábanse os pés e a bota cortáballe a circulación. Se o vagón estivese baleiro, quitarías. E tamén os calcetíns, que chegaban ata os xeonllos e poñería os pés a airear. Aínda que estaba ben lonxe dos seus superiores, non se atrevía a facer tal cousa. As normas da vestimenta das Chus Hassel eran ben estritas a ese respecto. Nunca, e baixo ningún concepto, un soldado debe perder a compostura do seu uniforme. Era parte do seu poder, da súa forza. Quedaralle gravado a ferro e seguindo aplicando cando mudara das SS a Gestapo. Desde que entraran no